15.000. Está cargado. Sí, señor. Entón non vou pagar renta. Que foi, home? Sí, non tiñas presa para nada, eh? Baixa marchas. Vamos. Ei, ti! As mans arriba. Dá a volta. Un bot de Cosmo. Estásme dicindo que o meu descubrimento escapou. Este bot sabe onde atopar o meu Cosmo. Quero recuperalo. Encontradios! Agora temos unha oportunidade de acabar coa súa merda de sistema. Bots e humanos loitando contra o inimigo real. Gústame como pensa a rapaza. Oíste iso? Non penso morrer con Marky Mark e os Funky Bunch! Pois a min gústame esta canción. ¡A rayada! Inadecuado. En serio. Preparaos. Vou salvar o meu irmán. Por que ian roubar un neno pequeno? Xa, uns cascantes. Sen ofender. Xa estou afeito a iso.